Conselleiro. Réplica, señora Díaz. Señor conselleiro, empezamos ben. Realmente, vostede vai seguir a senda do señor Feijó e o que me preocupa máis, da señora Mato, a conselleira ausente. Señor conselleiro, vostede pode mirar de lado o que queira sentenzas. O que está dicindo as sentenzas de maneira contundente é que non se negociou e, portanto, se impuxeron as quendas de traballo de maneira autoritaria por parte do Departamento de Servicios Sociais da Xunta de Galicia. Algo gravísimo, señor conselleiro, gravísimo, e vostede o sabe porque veo do dereito como a min. Son contundentes as sentenzas. Por tanto, a cuestión está, vostede vai rectificar esta política, vai sentarse a negociar, sí ou non. Segunda cuestión, das 155 prazas, non todas están cubertas. E se é así, ademais, e se non hai obstáculo, que problema hai en poñer en vigor o artigo 19 do 5º Convenio Colectivo e garantir os dereitos laborais ás traballadoras, e falo en feminino porque prácticamente todas as son, dos centros de benestar do noso país. E o máis grave, señor conselleiro, eu supoño que coñece perfectamente en que condicións traballan. Antes se falou deso. Carecen de grúas, se están enfermando, non poden nin teñen dereito polas políticas do Partido Popular aos necesarios descansos xa non semanais, insisto, un domingo cada tres semanas. Señor conselleiro, si esto non é esclavitude, pois está aí, parecéndose bastante a isto. E a pregunta é sinxela, vai rectificar a política ou non? Moi sinxelo, é dicir, no ano 2016 van negociar cos traballadores e traballadoras as quendas ou non? Eu sei que mañan vostede vai se reunir cos comités de empresa, non para tratar de isto. Vais a reunir por dúas denuncias que lle teñen feito, o centro da residencia de Caranzas e outra temática máis, non por isto. Entón, como tamén nos están escoitando, por favor, seña claro, van seguir na vía autoritaria impoñendo xornadas que din as sentenzas abusivas, estresantes, vamos, intolerables no século XXI...